No es cuando falamos de defender primordialmente o que interesa a este país, si hay posibilidades de acuerdo, claro que estamos dispuestos a acuerdo. Si se está de acuerdo en garantir que, por lo tanto, a Fundación constituyese con un padroado que no sexa autorreproducido a estilo do diseño Caja Madrid, si se garante, porque nos pedimos aquí, que por as entidades fundadoras das caixas, porque isto ten a súa raíz nas caixas da forma nacidas, como vostedes saben moi ben, en a súa índole peculiar, tamén, é que evidentemente non se está, e ustedes garantizan que non se está en ninguna operación de poñer en venda a escola de negocios, que é perfectamente, potencialmente, unha fonte de recursos, e todo o contrario, naturalmente que estamos de acordo. Como non vamos a estar de acordo? O é que pensan que porque nos defendamos aquí con vehemencia as cousas que nos, nas que nos creemos que nos vemos aquí a boicotear acordos? Hasta agora non houve ninguna ocasión na que a mí me tocase, por lo menos, asistir a unha proposta de acordo. O debate de orzamentos tampouco, ¿verdad? Muy ben, hai acordo. De acordo. Queren vostedes que aprobemos esta iniciativa naqueles puntos que consideren que teñen aínda vixencia e que non están xa na data que foi presentada no registro, que é anterior aos últimos acontecementos administrativos. Pois de acordo. Que simplemente vostedes formulan un compromiso serio ante esta Cámara de que si isto xa está posto en marcha, vostedes comprometen que se cumpla. Nos estamos dispostos a dar votos de confianza, tamén estaremos en riba, se non cumple. Depende da mesa do Parlamento e considera as condicións e vostede mesmo si a proposta de mirar esta parte dispositiva que se aproba, que se apoia, que ten vixencia ou que se xa a través da mesa do Parlamento ou simplemente un compromiso formal. Poden darle a pagar o teléfono e non hai reparo ningún para que se compromete. Thank you.